Ben, queridos amigos, querido conselleiro, presidente dos consellos reguladores, amigas e amigos, compráceme de maneira moi especial estaros aquí nesta entrega de premios da 21ª edición da Cata de Viños de Galicia e tamén na entrega de premios da Cata de Aguardentes. 198 marcas. 198 marcas de viño, 62 delas da denominación de orixe en Rías Baixas, 48 da denominación do Ribeiro, 39 da denominación de Valdeorras, 28 da Ribeira Sacra e 22 de Monterrey. Compráceme en primeiro lugar porque non tivera ainda a oportunidade de compartir esta celebración na miña condición de presidente da Xunta. Condición que me permite, e isto é un orgullo para min, agradecer públicamente o traballo arreo dun sector que ten recibido tanto da terra que nos une, pero que tamén máis lle ten devolto a terra que nos une. A vosa dedicación supón un expoñente do traballo ben feito, do tesón pola mellora continua, das gañas por transmitir ás xeracións aínda máis sabedoría da que temos herdado dos nosos devanceiros. Compráceme a semana de estaros aquí porque, a diferenza de outros sectores que están a recibir de maneira moi directa o impacto da profunda recesión económica na que estamos a vivir, os viños e as aguardentes galegas de calidade están a resistir cun modélico pulo a este duro envite do deserto económico. Sodes un exemplo de que a calidade e a excelencia sempre pagan a pena, que sempre é benvido polo mercado o empeño diario por ofrecer o mellor a cada consumidor. Ademais, por terceira razón, comprázome compartir con vos esta entrega de premios porque creo que de vos podo aprender algo ben interesante. Podo aprender que non hai mellores mestres en Galicia do que significa tomarse moi en serio a promoción da nosa terra, sobre todo a promoción da nosa terra no exterior, como demostra o feito de que, mentras hoxe gozamos en Compostela dun bo viño, os adegueiros de Australia non atopan o albariño na súa uva. Fixadevos ben, ese só feito que a súa uva non sexa de albariño puro permitirá que a auténtica uva do albariño sustitúa nos estantes o espazo que a tesoura ocupan viños australianos de alta calidade, pero que, mal que lles pese, non son feitos con uva de albariño puro. Unha mostra, sin dúbida, sincera, pero irrefutable, de que o vosso traballo é tan importante e ten chegado tan longe ata as antípodas, de feito, que facedes boa esa frase do himno de Pondal, pois onde quer xigante a nosa voz pregoa. Neste caso a nosa voz é a nosa uva, e pregoa nada menos que en Australia, en Chile, en Estados Unidos, no Reino Unido. Poucos en Galicia poden decir tanto e coa voz tan alta como vos. Para non disgustar aos nosos amigos australianos, vamos a citar a un gran compositor australiano, músico de todos os tempos, Gustav Mahler. Decía este gran compositor que un vaso de viño no momento oportuno vale máis que todas as riquezas do mundo. Ben, o momento axeitado é este, no que ante as dificultades vos chegades a este 21º punto de celebración coa seguridade de saber que as vosas cepas, as vosas viñas, as vosas vidas, as vosas uvas, os vosos viños, as vosas aguardentes, o voso traballo é sinónimo de calidade en todo o mundo. Facedes honra do traballo manual, facedes ouro da colleita que mans anónimas realizan para arrincar da terra os seus mellores froitos. A colleita componse de uva, pero vos convertedes esa recollida en colleita de éxitos por todo o planeta.
Nun tempo de crise como este, persoas como vos, que identificades o vosso traballo coa excelencia e a Galicia coa calidade, é o que precisa o país inteiro. Quixera, en fin, rematar a miña intervención animándoos a todas e a todos a seguir por este camiño, polo vieiro da promoción de Galicia, o do bo facer das galegas e dos galegos. Eso sí, cómprevos igual que a todos, fuxir da autocompracencia, pero tampouco esquezades todos os fitos que tedes acadado, sobre todo nos últimos 20 anos. Todos os sendeiros ás veces son duros e arriscados. Todos esos sendeiros